Un novo parque de máis de 650 metros cadrados con bancos, zona verde, fonte, iluminación e 2 pistas para xogar a petanca. Este é o novo espazo do que xa poden gozar os veciños do barrio do Burgo en Pontevedra. Tratábase de efectivamente transformar aquela parcela que tiñamos pois nun estado que non era o desexable, transformala nun espazo de lecer, nun espazo de encontro, nun espacio visualmente ademais atractivo e bonito como creo que quedou, non? Para iso, con esta actuación o Concello recupera unha parcela moi degradada situada xusto detrás do pabillón municipal dos deportes. Que isto é resultado dun traballo conxunto dun goberno que está en todo momento intentando incorporar, non? Incorporar espacio ao espacio público. Isto forma parte dunha unidade de actuación que é unha zona verde e, polo tanto, compatible con zona deportiva e, polo tanto, tamén un crecemento no sentido de facer de todos os barrios un espacio con alta cohesión social, non? Neste parque as protagonistas indiscutibles son as 2 pistas de petanca. En Pontevedra xa hai 12 terreos dotados deste equipamento, pero a intención do goberno é ampliar esta cifra con ata 7 novos. Esperemos que ao longo deste ano e en todo caso ao longo deste mandato esa rede de campos tan necesaria se poida ver incrementada para dar satisfacción a todo o mundo, así como manter todos aqueles campos que xa temos e manter tamén pois a viva a chama de o interés pola petanca, non? No marco desta actuación mellorouse a conexión coa zona de Pasarón e coa avenida de Compostela, coa creación dunha senda que conecta o parque coa capela de Santiaguiño do Burgo. Así as cousas, a intervención nesta zona vai máis aló. De feito, o Concello última a compra dunha parcela xacente de 400 metros cadrados para ampliar a zona verde.